Hola, Eliseo. Que, como andamos? Aquí vimos para ter unha franca conversa, como sempre contigo. Pues nada, supoño que polo menos será divertida. Bueno, eso vai ser seguro, si no vai ser seguro. Hai que parar de vez en cando tamén para falar un pouco, Sí, home, sí. que senón andamos a correr todo o día. Conversa 3, plano primeiro. Pois van alá xa case 10 anos do portugués no sistema educativo, polo menos de regrado, despois da lei Paz Andrade, que tanto nos axudou a impulsalo, non? 3.000 alumnos e alumnas en todo Galicia, a verdade é que, bueno, falta moito por facer, pero a mí se me contan hai 10 anos, case non podería creelo, non? Agardemos que siga medrando así exponencialmente como ata agora. Pensei que non iba a ser tan rápido, a verdade, que non ia haber tanta demanda, que a xente non se iba a mentalizar tan pronto das vantaxes de aprender portugués, non? Porque aprender portugués en Galicia evidentemente non é aprender unha lingua estranxeira, é algo máis que a todo iso, non? As connotacións que ten. E eu que si noto, Eliseo, o que se cambiou tamén moito a percepción do que é a lingua portuguesa e do que é a cultura portuguesa e do que é Portugal en sí, non tamén nos últimos anos. Eu creo que eso tamén influiu bastante na concepción que poidan ter, sobre todo as familias, que ao fin e ao cabo son os que deciden en gran medida se os rapaces e rapazas estudan ou non estudan portugués. Portugal e o Brasil tamén, unha vez que empezou a elevarse como economía relevante, non? A lusofonía. Eu creo que iso é un aspecto que moitas veces lle damos pouca importancia, pero que o ten así a modo de empezar a introducir de empezar a falar, non? Do portugués do ensino, non sei como ves ti. Sí, hai un aspecto que non debemos esquecer, que realmente sempre se fala de que somos un territorio periférico, que se tal, cual. Realmente, do punto de vista lingüístico, somos un territorio privilexiado, porque, digamos que aquí, dunha forma ou doutra, confluen as dúas linguas romances máis faladas do mundo, non? Por unha parte, o que é o galego-portugués, por outro lado, o castellano-español. Ben, cando falo de galego-portugués non quero establecer ningún dogma, non? É dicir, podemos entendelo como algúns como unha lingua, outros pois como variedades, outros como dúas linguas moi próximas. Eu prefiro buscar puntos de encontro e non establecer debates, dado que sí que hai un certo consenso en que galego e portugués, digamos, andan no mesmo sitio ou nun sitio moi parecido. Entón, claro, sumando as dúas, se intentamos evitar que haxa debates identitarios maximalistas por todos os lados, non? Que non metan aí os dedos nin o nacionalismo español levado ao extremo, nin o galego levado ao extremo, nin o nacionalismo portugués tampouco levado ao extremo. Se nos centramos puramente en aspectos, digamos, prácticos de consenso, pois temos aí un potencial enorme, porque estamos falando de 700 millóns de persoas nos 5 continentes. Eu explico moitas veces así á rapazada, non? Cando se trata de facer estas campañas de promoción do ensino portugués, mira, tedes a sorte de vivir nunha terra en un entorno cultural que estamos, pois iso, se quere chamar a medio camiño, entre dous grandes camiños, non? Un é a vía da lusofonía e outro dos países hispanofalantes, non? Se sumamos esas dúas, a pouco que coñezades tamén outras linguas, porque hoxe quen non sabe algo de inglés, algo de francés, algo incluso de outras linguas xa que empezan a aparecer por aí no mercado alemán, chinés, a pouco que saibades, podemos convertir das persoas, dos cidadáns, máis políglotas e con máis capacidade de comunicación do mundo inteiro, porque é así, porque temos esa sorte, non, de que xa nos veñen dados moitos troncos, o que distí, non, das grandes linguas do planeta, non, que
a vía hispana e a vía da lusofonía, non? Iso xa non ben nos dado prácticamente. O esforzo podemos, digamos, o esforzo para captar línguas estranxeiras podemos enfocalo a outras linguas. Pero é curioso como é un discurso que non é tan fácil de colocar como nos parece, pudese parecer. Evidentemente, hai o que distir, porque mestúrase tamén outro tipo de connotacións, non? Connotacións de tipo económico, sociopolítico, sociocultural, a perspectiva que se ten, ou que se viña tendo ata agora tamén do que era a lusofonía dos países de fala portuguesa, e a limitación que tiñamos moitas veces tamén de sempre quedar nubilados por outras grandes linguas. O caso do inglés, non? Que parece que sabendo inglés, pois que arranxas todo neste mundo, e tampouco non é exactamente así. É importante saber algo de inglés, pero hai que saber que decir tamén en inglés, non? Hai que ter outro tipo de formación. Eu creo que o dar a coñecer a lusofonía, a inmensa riqueza que é, e expandida que está polo mundo, é o paso previo fundamental para que logo haxa esa demanda de ensino do portugués e que os rapaces se matriculen en portugués. Non? E tamén o que estamos notando ainda estes días, entregando o programa que estamos facendo, pilotando en algúns centros do Camões Júnior, co Centro Camões, non? Para que rapaces e rapazas de ensino secundario poida sair do centro xa cunha acreditación un nivel A2 ou un nivel B1 en portugués, que é algo insólito con ninguna outra lingua, como cando se implican as entidades tamén, neste caso de Portugal, no ensino do portugués en Galicia, tamén se nota unha aceleración, digamos, nesa percepción positiva que hai do portugués, non? O sea, darlle tamén ese carácter institucional, docente, de Portugal aquí, non? Que tamén, iso xa se ve como a aproximación de dúas culturas de dous países, non? Eu creo que máis alá da lingua, incluso. Sí, o aspecto utilitario é moi relevante, porque, nos últimos anos que, digamos, hai un nivel legal o que chegou o galego que nunca lograra en 5 séculos, non? Pois, houve unha perda de falantes moi acentuada, non? Seguramente porque moita desta xente non o ve útil. Ben, xa sei que no teu caso ou no meu é nos igual, se é útil ou non é útil, é o noso, falámoslo, tiramos para adiante e xa está. Mas non é a perspectiva de todo o mundo, entón a lusofonía pode romper, digamos, esta idea, non? Si é útil, porque o galego ligado ao portugués fainos comunicar con toda esa xente. Falta un estudo por facer, por exemplo, porque seguramente algún especialista en economía pode demostrarlo facilmente, que ese coñecemento masivo do portugués aumenta a competitividade das traballadoras e dos traballadores galegos, que se pode cuantificar seguramente, non? O ideal sería esa competitividade para traballar aquí comunicándose co mundo, non para emigrar, non? Lóxicamente. E tamén, por conseguinte, a competitividade das empresas, non? De ter profesionais que están formados en galego, en galego-portugués, en castellano, por outra parte, se teñen unha boa competencia en inglés, pois esa é unha base fundamental para calquera profesión, unha cousa necesaria. Entón, tal vez esa é a idea onde non incidimos nos últimos anos, cando queremos buscar fórmulas. Por que o galego non avanza? Por que? Preguntamos a xente, pois que xa está concienciada, que non ten ningún conflito nese sentido. A mí me interesa máis a opinión de alguén que non nos fala nunca, porque é contraria ou porque pasa, pois saber por que non, que alguén que é coñecida pola súa posición de defensa da lingua. Sí. A utilidade das linguas se marca, sempre foi así na historia, o latín foi a lingua maioritaria porque era a lingua útil no seu momento, o francés foi no seu momento a lingua franca da diplomacia, da lingua internacional, o alemán foi no outro momento tamén, era a lingua da ciencia, do coñecemento, nos anos 20, por exemplo, do século pasado, e a falta de utilidade tamén marca o futuro das linguas, o seu reemplazo nesa utilidade por outros idiomas. E no tema do galego está clarísimo. Moitas veces cando ti dis que lle preguntas a xente, ti por que non falas galego, non? Pois unha das respostas máis recurrentes que había, ou que aínda hai, é
é para que me sirve iso, non? É para que eu quero, é para que me vale máis salado para Dornelo, é dicir, non é o único mantra que recibíamos, pero si isto era moi recurrente moitas veces. É moi relevante. Entón, claro, dicir, bueno, porque é a nosa, porque é a nosa identidade, é o noso país, bueno, claro, pero tens que contar de que esa xente está sentindo como a ti o que é o país, o que é o noso, o que é... Porque outra xente non ten por que ter esa sensibilidade, igual que non a ten para outras cuestións, non a ten para temas de patrimonio, ou temas de urbanismo, ou temas de paisaxe, non lle podemos pedir a todo o mundo que teña esa mesma sensibilidade, senón que vai acontecer. Podemos melloralo, pero non homoxeneizalo, non? E no das linguas igual. Que pasa? Que ese discurso cambia fundamentalmente respecto ao galego cando falas de lusofonía, cando falas do portugués. Iso está clarísimo, non? E cada vez máis, conforme os países de fala lusófona, pois van acaparando maiores mercados, maiores cotas de mercado, maior presenza no panorama internacional, non? Porque, claro, eu creo que hai 20 ou 30 anos, ao mellor, mandaballe colocar a moitísima xente Angola no mapa e non sabían exactamente onde está Angola ou Mozambique. Hoxe en día, todo o mundo sabe onde está. Por qué? Pois non é porque viaxaran a Angola ao mellor, ni porque... Por qué? Porque Angola ten petróleo e Mozambique que ten gas, así de claro. E iso colocounos no mapa inmediatamente, ademais de outras circunstancias, como períodos de estabilidade sociopolítica que antes non tiveron, e cousas así, non? Pero cantidad de empresas de Galicia que están pues, montando naves industriais, levando a cabo tarefas urbanísticas alá, e todo iso, claro, igual que antes o fixo Brasil, cando lle tocou o seu momento, pois toca agora en países africanos, non? Bueno, ou no caso de Cabo Verde, sobre todo nas industrias pesqueiras, agora xa co turismo tamén, non? Un destino turístico de primeira magnitude para Europa. E todo iso axuda a colocar o portugués no mapa galego, non? E a aceptación por parte de moitos profesionais que están empezando a chegar ao mercado laboral e que empezan a poñer iso de portugués nivel medio. Moitos rapaces e rapazas, claro, que empezan a redactar os seus currículos para acceder ao mercado laboral. E antes tiñas que dicir, mira, non vos esquezades de dicir que sodes capaces de ter unha interlocución con cidadáns de fala portuguesa, non? E hoxe xa empezan pola súa... Xa ves que empezan a poñer pola súa propia iniciativa, non? Que iso tamén é algo moi importante, non? Ver como ven o portugués como parte de sí, ou parte da súa formación. Sí. E agora, xa que falamos de formación, como estamos nun momento de mudanza dentro do sistema educativo, este pode ser un momento para dar pasos, non? Ademais, hai varias fórmulas que nos permitirían, é dicir, sí é certo que levamos 10 anos onde se iniciou a contratación de profesorado específico de portugués, non? Que, bueno, fan un traballo magnífico, heroico mesmamente, non? Aí esta asociación que é a DPG, non? Que traballa maravillosamente ben. Con todo, aínda chega, pois, digamos, a poucos centros e pouco alumnado se consideramos o total, non? O que sería necesario sería procurarmos unha fórmula máis estrutural para poder chegar a todo alumnado. Xa sabemos que hai un problema que non se pode, por os límites da lei de reemprazo, non se podería agora contratar, non sei, 400 profesores de portugués porque non sería posible técnicamente. Con todo, temos outras fórmulas, non? Eu, por exemplo, teño varias na mente. Unha máis fácil e directa sería ir ao currículo de galego, introducir unidades de portugués, porque con pouco que se introduza, aquí supón moito. Non é igual media hora ou 40 minutos ou unha hora a semana de portugués aquí, que en Extremadura, que en Castilla-La Mancha, que en Valencia, en Cataluña ou que en calquera outro sitio, non? Ademais, non habería que ter medo que ten alguma xente, non, pero iso é quitarlle horas ao galego, non, iso é reforzar precisamente o galego, determinado vocabulario común, eu que sei, esmagar, colo, rozar ou rosar, en vez de aplastar, regazo ou desbrozar, que tanto se está estendendo últimamente. Son palabras nosas, son palabras comuns que axudarían a fixalo, non? A propia ortografía portuguesa que marca o que son os ses abertos e os seus pechados, ou os os abertos e os os pechados. Agora, que hai tanta xente, digamos, neofalante, que non ten un contacto directo
con falantes tradicionais de galego que poden ter máis dificultades nese tipo, pois aí habería un reforzo, non sería, digamos, quitar horas, senón que sería sumar. Ou que outras fórmulas temos, por exemplo, xa que temos lingua galega e lingua castelá en todos os cursos, non? Pois pódese facer algún tipo de proxecto interdisciplinar, por exemplo, para que non traten os mesmos temas de morfoloxía en galego e de sintaxe en galego e en castelán no mesmo ano, pois que haxa unha distribución para que quede máis tempo libre para introducir estes temas de portugués ou actividades de iniciación á lectura, ou tamén permite a lei, por exemplo, facer un ámbito lingüístico que sume as horas, onde se pode meter todo, onde se poderían traballar moito máis as interferencias lingüísticas, haber unha maior conectividade, unha maior eficiencia no que é a aprendizaxe das linguas, e serían medidas que non terían un custo relevante, si un pouco máis de formación en portugués ao profesorado, mas dentro do plan de formación da Consellería non sería nada fora do común. Entón, o importante é intentar, non sei, lóxicamente que haxa diálogo, porque aquí, por imposición de que haxa 5 contra 4 votan, decidimos isto, se mañá son outros 5 contra outros 4 votan o contrario, iso nunca se acaba de consolidar. Non chegar, buscar puntos de acordo, estudar as fórmulas que as hai, elementos de consenso, e a partir de aí trazar un sistema que permita que a nosa xente teña o noso alumnado o lóxico, que é unha competencia alta en portugués, sobre todo na escrita, que é onde pode haber máis dificultades, porque na oralidade, tan portugués é o noso como o que se fala no norte de Portugal. Digo, por a experiencia miña de cando ali en Ramirás íamos a San Gregorio a comprar cousas atravesando a fronteira de Pontebarzas, que non había esa percepción de que eran dos mundos distintos. Claro. É certo, seguramente ese ensino progresivo das linguas é algo que nos vindeiros anos se vai ir implantando. Digo, non só no caso do galego e do portugués, seguramente tamén de outras linguas que se sumen da mesma raíz románica, polo menos. A hora de estudar as estruturas sintácticas ou as funcións sintácticas ou a morfoloxía ou a fonética mesmo, as distintas variantes dos fonemas, que non son homoxéneas ni siquiera no territorio dunha lingua, é dicir, non se pronuncia igual unha sibilante na franxa occidental de Galicia que na oriental, é dicir, esa percepción dos distintos fonemas que tamén nos pode enriquecer moitísimo no caso do portugués, seguramente ten que entrar nas aulas. Fixemos un pequeno movimento agora coa redacción dos novos currículos, coa adaptación dos novos currículos que houve que facer no ano pasado, abrir un pouco o currículo de galego a introducir algúns temas máis de portugués, algúns contidos máis de portugués. E seguramente se pode seguir avanzando máis nese sentido. Eu creo que nos próximos anos veremos adiantos moi grandes. A propia atitude do alumnado, porque xa están tamén noutra clave, é dicir, eles xa son nativos tecnolóxicos, xa están acostumados moito máis que estábamos na miña xeración, por exemplo, a moverse, a entenderse en moitas linguas distintas, xa non teñen aquela versión nebrijana do monolingüismo, de unha lingua ben falada, perfectamente falada. Ao mellor tamén hai que cambiar un pouco ese chip e dicir, bueno, evidentemente é importante falar ben a túa lingua e todas as linguas do mundo, non? Pero tamén hai que ver tamén os niveis de competencia que cada persoa debe ter ou é necesario ter en cada un dos contextos. Por iso é moi necesario, evidentemente, dar a coñecer o portugués e Portugal en Galicia, pero tamén que Portugal saiba quen é Galicia e onde estamos. Porque a veces hai, evidentemente, sempre son cuestións de perspectiva, pero incluso a veces notas unha mellor predisposición nos brasileiros, por exemplo, a recoñecer ese papel primixenio que ten Galicia no nacemento da lingua portuguesa, moito máis favorable nos brasileiros que nos portugueses, curiosamente. Isto é, para darnos unha idea do complexo que é a sociolingüística, a xeopolítica e todas estas cousas, porque isto evidentemente tamén obedece a outro tipo de intereses moitas veces, que é un pouco a confrontación Brasil con Portugal. E iso tamén xoga, tamén está xogando neste mapa, nestes planos. En Galicia tamén se percibe, eu creo que tamén se percibe cada vez máis.
Sí, claro, o que pasa é que é certo, a sensación tamén, as primeiras veces que vas a Portugal, pois dices, ostras, pero como é este descoñecemento, como non lle interesa nada. Claro, Portugal ten o seu Estado, ten a súa lingua, ten a lingua consolidada, lóxicamente, como Estado que é, entón o resto pois, non lle preocupa demasiado. Pois, a súa capital relacionase diplomáticamente cas outras capitais dos estados e despois o resto parece que son asuntos internos. Non. Entón, claro, aí nós temos que facer un sobreesforzo comunicativo, porque aí somos nós os que temos o interese en ter unha interlocución directa con Portugal sen que pase por tantos lados, sen que ande rebotando en tantas esquinas, porque é un diálogo natural, é dicir, é un contacto que se mantivo entre os povos durante estes séculos, independentemente da situación política, entón debémolo continuar tendo, non? Tan natural é que eu creo que non hai que no pare, é imparable. Mira, eu digo moitas veces que fai máis pola lusofonía en Galicia, o aeroporto Sá Carneiro, que moitísimos dos libros e das gramáticas complicadas. É certo, vas a Porto, e o aeroporto, bueno, é así, hai un fluxo de galegos ali para un lado e para o outro tremendo. Bueno, agora vai se incrementar seguramente moito máis coa apertura dos trens de alta velocidade, porque acabamos de ver, eu, polo menos no meu caso, tiño que confesarlo, non son sen certo asombro, como Portugal aposta polo eixo atlántico como apertura das súas vías de alta velocidade e non que a comunicación co centro da meseta. Isto está sendo un pequeno terremoto non só na capital do Estado, senón en outras rexións que legitimamente te reclamaban, por exemplo, en Extremadura, que quedaron un pouco abraiados e manifestaron xa con Portugal certo descontento por esta aposta que les contaban que ia ser de outra maneira, evidentemente. Por iso digo que isto non responde tanto a cuestións educacionais, ao mellor ni siquiera moi políticas, senón eu supoño que será a cuestións estratégicas que teñen que ver primeiro directamente coa economía, co desenvolvemento económico. É dicir, Portugal ten moi claro que se algo pode liderar na península é o eixe atlántico, que é un eixe onde ese momento, en este caso, beneficiounos. Unha vez que pasan por Madrid xa teñen un condicionante moi grande. Efectivamente, ese é outra vía totalmente distinto. Agora, o atlantismo é algo que nos une tamén a nós e a eles, directamente. Nós somos unha parte do seu Atlántico. Tamén a ter a nosa vía de acceso a Europa. Efectivamente, claro. O que fomos durante moito tempo, esa porta da península ao Atlántico, xunto con eles. Cando se chegaba antes a Londres en barco que a Madrid a cabalo, que eso foi durante moitos séculos. Claro, é así, non? Ou porque os grandes fluxos migratorios xa dentro do século XIX teñen en Galicia tanto éxito, entre comiñas, porque tanto galego emigra, entre outras cousas, porque de Galicia era máis fácil emigrar, non vamos a contalo de outra maneira, porque non é o mesmo ter que coller un barco se vives en Murcia, un barco para Carabos Aires ou Caravana, que se vives na Arzúa, porque tiñes o porto de Vigo e o porto da Coruña a moi pouca distancia. Quer dizer, esa porta atlántica únenos indefectiblemente a nós con Portugal. Ese papel no liderazgo da vertente atlántica eu creo que tamén vai xogar moi ao noso favor nas próximas décadas. Por qué? Porque imos ter moitos intereses comuns, imos ter moitas estrategias comuns. E todo isto vai favorecer tamén a lusofonía e o entendemento das dúas linguas. O que che dicía eu antes, é dicir, o aeroporto Sá Carneiro. É increíble chegar ali a ver como chegan autobuses enteiros de galegos e galegas que non teñen absolutamente ningún problema para facer cousas a veces complexas de facer, como facturar, intercambiar ou expedir billetes para calquera parte do mundo. Aquí está, é que aquí está. Que pasa? Claro, ten que haber un gran paraugas que recubra todo isto. Neste caso, é unha infraestructura tan grande como pode ser un aeroporto internacional. Pero ningún tipo de etiqueta, ni ningún tipo de comentario, ni ningún tipo de decir, mira, pa aquí, pois non lle entendí nada o que dixo. Non é. Non, porque nada, é unha solución que lle resulta práctica para as súas necesidades e por aí debe ir o asunto da lingua tamén. Esa a utilidade, estamos outra vez mesmo. Estamos aí, por eso che digo que eso que parecía tan tabú hai uns anos, eu creo que se somos capaces de centrarnos, de ouvir a outra parte, mesmo entre sectores da sociedade que podían estar máis ou menos separados, non estamos lonxe. Non estamos lonxe de conseguir un consenso porque
desde que se aprobou a Lei de Normalización Lingüística, dos poucos consensos en materia lingüística que houbo, sempre estiveron alrededor da lusofonía, como foi a Paz Andrade, que citaches antes, non? Ou como cando Santiago hai poucos anos entrou na UCLA, na Unión de Capitais en lingua portuguesa, non? Que tamén un acordo por unanimidade da Corporación Municipal. Entón, aí temos un punto de acordo. Podemos falar tamén algo, para meter un pouco de gasolina, da incorporación de España na CPLP, que foi por iniciativa de Galicia. E iba a ingresar Galicia, e como o goberno do Estado español veu a ventaxa da lusofonía. España no seu conxunto, non é fácil. O que temos agora é que capitalizalo, é dicir, que lóxicamente, España entra na CPLP porque estamos nós aquí, non por ningún outro motivo, senón non ten ningún sentido, por moita xente que estude portugués na Extremadura. Dá unha idea a onde pode chegar esta idea, o potente que pode ser, non? O importante tamén é tecer consensos, non? Eu creo que, sinceramente, os que nos toca, neste caso, ocupar postos gubernativos, se en algo notamos tamén un cambio moi a favor de todo isto foi tamén a actitude, que eu creo que nos últimos anos, polo menos visto de fora, se notou moitísimo a actitude sumamente dialogante e de búsqueda dos consensos das persoas que, como é o teu caso, é todo o equipo, os órganos directivos das distintas asociacións, a Academia, a Asociación de Docentes, a actitude sumamente dialogante, respetuosa e tamén tolerante, non? Sendo conscientes de que un cambio lingüístico non se opera nin en 5, nin en 10 anos, porque cando estamos falando de cambiar actitudes que teñen que ver ca comunicación, estamos falando de moito tempo. E esa actitude, ese consenso que se buscou neste caso, e que, como facías ti referencia antes á Lei Paz Andrade, que eu creo que foi un pouco o buque insignia de todo isto, pois facilitou tamén moitísimo o camiño. O que eu comentaba ao principio, que nunca pensaría que tan pronto alcanzáramos, por exemplo, a cifra dos 3.000 alumnos nos centros educativos, pois eu creo que tamén é en virtude de que, por un lado e polo outro, houve sempre un diálogo, pois se non se pode hoxe, a ver se o facemos mañá. E iso, que parece unha obviedade, non é moi habitual nas negociacións, sabes, polo menos coas áreas de goberno. Non digo do noso goberno, senón eu creo que todos os gobernos que lles toque ter que xestionar cambios, como neste caso. Sí, en este contexto que, digamos, en vez de procurar puntos de acordo, téndese a exaxerar a discrepancia, que as propias redes sociais, que teóricamente son unha ferramenta de comunicación, é todo o contrario, porque ao final agrúpase a xente que ten unha idea que se retroalimentan constantemente, que se enfrentan a outra que ten outra idea. Eu creo que poderíamos continuar toda a tarde, pero supoño que esta xente ten máis que facer, se non deixamos un vídeo aquí que dormimos efectivamente, cando alguén o mire dentro de moitos anos, que digan aquí están os pioneiros de incorporación da lusofonía, que nos teñan por xente breve, que explicamos pronto as cousas. Ademais, a mí dame a sensación que calquera día apareceme a túa petición de entrar na AGAL como socio. Por non o descargas. Está máis perto do que pensas,